A climatoloxía que ten lugar nesta época no Salnés é a perfecta para a proliferación do mildio. As altas temperaturas, acompañadas de abundantes precipitacións, favorecen a expansión deste fungo. Os viñedos están en alerta ante os continuos ataques. Os viticultores se queixan de que, incluso dando os tratamentos, pois que hai xa mildio, o cual se refiere a que se dan unhas circunstancias para o mildio moi beneficiosas, como son alta temperatura, humedade e xusto en plena floración. Os viticultores están reforzando os tratamentos para intentar eliminar o mildio. A pesar de utilizar produtos respectables co medio ambiente como aceite de laranxa, as choivas complican esta loita. Cada vez os fitosanitarios tamén as dosis das materias activas son menores, porque é certo que Europa está apretando polo tema de contaminación, etc. Entonces non temos as armas suficientes para erradicalo, non? Estas condicións chegaron nun dos momentos máis críticos para os viñedos, o fin da etapa de floración. E unha vez alterada a floración, ese pequeno corremento de flor, pois esas uvas que quedan estériles son moi sensibles ao mildio. Entonces, aínda que no racimo hai xa un tanto por cent de uvas que van estar ben, como hai xa unhas cuantas que quedaron infértiles, collen un mildio e automáticamente se pode trasladar ao racimo completo. Unha vez finalizada a floración, as uvas xa están en tamaño perdigón. Pendentes de como estes ataques de mildio poidan afectar, a primeira lectura apunta a unha produción boa. Sí, en principio sí. A ver agora o mildio os daños que fixo, non? Agora realmente hai que esperar un poquinho máis a que esa uva cuaje para saber se hubo unha floración ben ou nun tanto por cen aceptable ou non. Entonces hai que esperar un poquinho que esa uva se defina, que colla un pouco máis de tamaño para realmente xa saber a uva que vai ir adiante ou que se vai a quedar sin polinización ou por mildio, non? Os viticultores aconsellan facer os tratamentos sempre antes de chover, a modo preventivo, e tamén realizar a poda en verde, para que a vexetación non desborde o sistema de condución.